xestión de residuos entre os concellos da Pobra, Boiro e Rianxo. Nomeadamente tres concellos da Mancomunidade, Rianxo, Boiro e Pobra, un reto neste momento que tamén supón unha oportunidade, non? Que é dar cumprimento a obriga da recollida separada da quinta fracción, non? Nese sentido, e dado que as situacións contractuais son semellantes nos tres concellos, entendemos que se dá a ocasión de facelo de maneira conxunta para tratar de ser máis eficaces posibles e tamén o máis eficientes no gasto, non? Aínda que o proxecto está en fase de estudo, os tres alcaldes agardan que a licitación conxunta do servizo poida realizarse próximamente co fin de optimizar os recursos de cada concello. Xa levamos varias xuntanzas a través dunha comisión de traballo que se creou fai uns meses onde participamos alcaldes, conselleiros, técnicos de medio ambiente, vendo as distintas posibilidades que hai, tanto que ten que ver con rutas, como que ten que ver con importes, con a maneira de combinar todo isto, e esperamos que nas próximas semanas poida xa materializarse e poñer en marcha este servizo conxunto de recollida da quinta fracción, non? Isto ábrenos un horizonte moito máis amplio que ten que ver co ámbito do lixo, que ten que ver con outros servizos e que nos poden supoñer seguir traballando nesa línea, compartindo e debatindo as distintas posibilidades que hai, pero que queremos empezar neste momento por esta necesidade, pero oportunidade tamén tan inmediata que esperemos que se poida materializar satisfactoriamente. Esta xestión conxunta marcaría o inicio do camiño para mancomunar a prestación doutros servizos básicos.